Consciente de que a saúde mental é un piar fundamental na nosa sociedade, a Concellería de Educación de Noia vai a levar a cabo nos vindeiros meses unhas xornadas de educación emocional. Estarán divididas en 4 sesións e terán lugar con carácter trimestral. A primeira destas xornadas celebrarase xa o sábado 13 de abril, de 10 da mañá a 2 da tarde, nas instalacións do Casino, e levará por título Aprende a xestionar as túas emocións e empodérate. Estas xornadas de educación emocional vanse partir en 4 charlas distintas, cunha periodicidade trimestral, van a ser unha cada tres meses, polo tanto, vamos a abarcar dende abril deste ano prácticamente hasta marzo do ano 2025. Non son pechadas, e quero decir con isto en que as 4 charlas, podes asistir evidentemente ás 4 charlas, nos queremos que sexa así, ou simplemente algunha delas. A actividade é totalmente gratuita, está dirixida a maiores de 16 anos. As inscricións para participar nelas faránse a través do correo electrónico educacionnoia@gmail.com, indicando nome e teléfono de contacto.